Durante só 3 días, dende hoxe ata o vindeiro venres 19 de decembro, estará autorizada a extracción de vieira na ría de Arousa. A Consellería do Mar decidiu finalmente atender a solicitude dos dous pósitos da zona con autorización para poder extraer este bivalvo, como son Cambados e Rianxo, á luz dos criterios científicos, despois de ver a escaseza do recurso. Nos, desde a Xunta de Galicia, desde a Consellería do Mar, sabemos que a toma de decisións non solamente hai que ter en conta os datos biolóxicos, sino tamén hai que ter en conta os datos sociales e os datos económicos, a importancia socioeconómica deste recurso para esta frota. O que se acordou foi facer un plan experimental, facer un pequeno proxecto piloto, donde durante 3 días parte desta flota van a ir á extracción deste recurso para valorar un pouco as cantidades que se extraen e valorar tamén prezos e valorar ese aspecto socioeconómico e ver a rentabilidade de proseguir con esa extracción durante máis días ou se non é aconsellable seguir. Poderán extraerse un total de 7.500 kilos de vieira entre os dous pósitos, Cambados 4.500 e Rianxo 3.000, establecéndose un tope de 40 kilos por persoa e día. Aínda así, neste primeiro día da campaña, ningún dos aproximadamente 18 barcos autorizados en Rianxo para a extracción de vieira traballou este recurso, un dato que evidencia a escasa rendibilidade que lle ven a este bivalvo.